Imos iniciar con este vídeo o repaso do bloque de análise matemática. Concretamente, neste caso concreto, empezamos ca primeira parte que sería o límite dunha función. O límite dunha función cando x tende a é o valor que tende a tomar esa función cando o valor de x se acerca a ese valor a. Neste caso, cando x se chega ao valor a función tamén se chegará, neste caso concreto, ao valor de k. Por iso se dice que o límite de f de x cando x tende a é igual precisamente a ese valor k, é igual a k. Para os casos que vamos usar durante este curso, para os exercicios que vamos ter que resolver, vanse nos dar basicamente dúas posibilidades. Evidentemente, existen moitos máis tipos de límites que se darán ou se dan noutros cursos ou noutras circunstancias. Para este caso concreto, vamos usar solo esas dúas posibilidades que dicía antes. Por unha banda, vamos ter os casos en que a x tende a un valor real, a un valor non infinito. É o que se dice cando o límite de f de x cando x tende a, sendo a un valor non infinito. Eses casos serían, por exemplo, o límite, os exemplos que temos aí diante, o límite da función 2x máis 3 cando x tende a 5, que nese caso sería 13, ou, por exemplo, o límite cando x tende a 2 de 5 entre x menos 2, que nese caso sería un límite que tendería cara ao infinito. O outro caso que vamos ver tamén polo miúdo é os límites cando x tende a un valor infinito, o que se chaman límites no infinito. O que se dice formalmente en linguaxe matemático sería o límite de f de x cando x tende a infinito. Dous exemplos dese tipo de límites serían os que se ven aí na pantalla. Por unha banda, o límite da función 2x máis 3 cando x tende a infinito, que é un límite que tamén tende a infinito, ou tamén outro exemplo sería o límite cando x tende a infinito da función menos 6x partido por 2x máis 1, que é un límite que nese caso tende ao número real, tende a un número que é menos 3. Imos iniciar o estudio co primeiro dos casos, os límites cando x tende a un valor finito, é dicir, o límite de f de x cando x tende a, sendo a un número real, sendo a un número non infinito. Neste caso, imos ter tamén outras dúas posibilidades. Unha primeira, cando a función f de x a que estamos calculando o límite é continua en A, e outro caso será cando esta función non é continua, non está definida. Neste primeiro caso, cando f de x é continua en x igual a, é o caso máis sinxelo, e simplemente se trata de cambiar o valor de x polo valor onde estamos calculando o límite e o resultado xa será o límite. Neste caso, o valor do límite coincide co valor da función nese punto, é dicir, o límite de f de x cando x tende a é exactamente igual que f de a. Vemos algún exemplo para que exemplificar de alguna maneira esta definición. Por exemplo, o límite dun polinomio cando x tende a menos 1, dado que o polinomio é unha función continua en todo R, é simplemente cambiar a x polo menos 1, como temos na pantalla, e o resultado será o valor da propia función en x igual a menos 1, é dicir, igual a 9. Outro exemplo, tamén como o que temos, o límite de cando x tende a 1 de x menos 1 partido por x é unha función claramente continua en x igual a 1, porque o denominador é 1, é distinto de 0, co cal cambiamos a x polo valor 1 e danos 0 partido por 1. Eso é igual a 0, por tanto, o límite desa función en x igual a 1 será 0. Vamos ver agora a segunda desas posibilidades, que é cando f de x non é continua no valor de x onde estamos calculando o límite. Neste caso, nunha primeira instancia, operamos igual que no caso anterior. Sustituímos a x polo valor do punto onde estamos calculando o límite. Pero agora temos que estar moi atentos ao resultado, pois pode dar un número igual que antes, co cal o límite será ese número, pero tamén pode dar unha indeterminación ou un límite que non é finito, é dicir, un límite no infinito. No caso que apareza unha indeterminación, haberá que operar transformando a expresión analítica da función para desfacer esa indeterminación e poder obter un valor concreto que sería o resultado do límite. As indeterminacións que están definidas son 7, que aparecen aí na pantalla, que sería infinito partido por infinito, infinito menos infinito, 0 partido por 0, infinito por 0, 1 elevado a infinito, 0 elevado a 0 e infinito elevado a 0. Esas son as indeterminacións que no caso de que nos apareza no resultado do límite haberá que transformar, como dicía antes, a expresión da función hasta que consigamos poder ter un valor concreto.
Hai que ter en conta que poden aparecer outro tipo de expresións que non son indeterminacións, que no caso de que aparezan, deixaríanse tal cual sería o resultado do límite. Por exemplo, aquí vemos algunhas delas, pues, infinito máis infinito, o resultado sería infinito, infinito por infinito tamén sería infinito, cero partido por k é cero, infinito partido por cero é infinito, e así sucesivamente con estas expresións que temos nesta tabla. Insistir que no caso que apareza algunha destas expresións, estas non son indeterminacións, algo moi importante. O resultado é ese que aparece aí tal cual, e así quedaría como resultado do límite que estamos a calcular. Imos agora ver algúns exemplos para que se vexa mellor isto que acabamos de dicir. Empezamos por o límite cando x tende a 3 dunha función racional, concretamente de x máis 4 partido por x menos 3. Se, como dicíamos antes, cambiamos en primeiro lugar a x polo valor onde estamos calculando o límite, neste caso x igual a 3, danos que eso é igual a 7 partido por 0, que será de resultado, como víamos na tabla anterior, máis ou menos infinito. Cando se producen este tipo de resultados, esta información non nos chega, porque teremos que saber se é realmente o máis infinito ou menos infinito. Para iso, o que temos que facer é calcular os límites laterais de cando x tende a 3 pola esquerda ou pola dereita. Vámoslo facer neste caso, calculamos o límite cando x tende a 3 pola esquerda desa función e vemos que é igual a 7 partido por 0, pero polos valores negativos. Por qué? Porque se x tende a 3 pola esquerda, quere dicir que ese valor é un pouco máis pequeno que 3, por exemplo, 2,9, co cal será menor que o 3 e o resultado do denominador será negativo, co cal a tendencia desa función cando x tende a 3 pola esquerda será menos infinito. Pola contra, se calculamos ese límite lateral pola dereita, cando x tende a 3 pola dereita, o valor será un pouco máis grande que 3, por exemplo, 3,1, co cal ao facer a resta menos o 3, quedará un valor pequeniño pero positivo, co cal 7 dividido entre un valor positivo darános un valor sempre positivo moi grande, co cal cando x tende a 3 pola dereita, esa función tenderá ao máis infinito. Hai que ter en conta que non sempre se ve de forma clara e de forma intuitiva, observando a expresión da función, cal é o signo da propia función. O que se fai neses casos é dar un valor próximo ao valor onde estamos calculando o límite, primeiro pola esquerda, logo pola dereita, e simplemente observar o signo do resultado. Non nos importa o número, simplemente co signo. Por exemplo, neste caso, para calcular o límite pola esquerda do 3, pois podríamos dar un valor perfectamente de 2,9, un valor un pouco máis pequeno que 3, e xa nos daría o signo do resultado, que sería o que nos indicaría que se é máis infinito ou menos infinito. O mesmo faríamos cando estamos calculando o límite pola dereita, daríamos un valor un pouco máis grande que 3, por exemplo 3,1, en función do seu signo sabríamos se a función tende, nese caso, cara ao máis infinito ou cara ao menos infinito. Imos ver agora un segundo exemplo. Neste caso, o límite cando x tende a 2 doutra función racional composta por dous polinomios, neste caso de grado 2. Se facemos como antes, substituímos a x polo valor onde estamos calculando o límite, neste caso 2, observamos que chegamos a unha indeterminación tipo infinito partido por infinito. Indeterminación que temos que desfacer de algún modo para conseguir un valor concreto. Nestes casos, o que se fai é descompoñer en factores primos ambos os dous polinomios para intentar desa forma simplificaros e poder calcular ese valor concreto. Procedemos a facelo e vemos que o numerador podemos expresalo como o produto de x menos 2 por x máis 3. E o denominador, a súa vez, tamén podemos expresalo como o produto de x menos 2 por x máis 1. Procedemos a cambiar as expresións dos polinomios pola súa descomposición factorial e observamos que temos un factor común no numerador e no denominador que é o factor x menos 2. Procedemos a simplificar eliminando e quedándonos o límite cando x tende a 2 de x máis 3 partido por x máis 1. Cuestión que agora sí podemos perfectamente sustituir o valor da x polo valor onde calculamos o límite por x igual a 2 e darnos un resultado xa concreto, neste caso un número real, que é 5 tercios. Facemos agora, por último, un terceiro exemplo no que nos aparece unha raíz. Ao facer o límite correspondente cambiando o a x polo 2, aparece unha determinación 0 partido por 0, que era unha das 7 indeterminacións que víamos ao principio que teríamos que transformar, por decirlo de unha maneira, a expresión da función para poder resolvela. Neste caso, o que se fai, nestes casos, cando aparece este tipo de indeterminacións, o que se fai é
multiplicar arriba e abaixo polo conxugado do termo onde está a raíz. Neste caso, temos o denominador, que é onde está a raíz, o que facemos é multiplicar arriba e abaixo polo seu conxugado, tal como vemos aquí na pantalla. Se o facemos, facendo as operacións oportunas, vemos que podemos simplificar un factor, arriba o x menos 2 e abaixo o x menos 2. Unha vez que o eliminemos, xa podemos sin problema ningún sustituir a x polo valor onde estamos calculando o límite, que é x igual a 2, e darnos un resultado finito, un valor real, que é x igual a 6. Desa forma, o límite cando x tende a 2 da función original sería igual a 6. Imos ver agora o segundo tipo de límites que dixemos ao principio que íbamos a analizar neste vídeo. Son os límites cando x tende a infinito, que se chaman límites no infinito. O límite cando x tende a infinito dunha función f de x. Como a gran maioría dos casos que imos ver neste curso van ser sempre con polinomios e cocientes de polinomios, o que se chaman funcións racionais, solo nos imos centrar nese tipo de casos. Dese xeito, para traballar con polinomios temos que ter en conta dúas cousas principalmente. Se imaginemos que temos dous polinomios, un p de x de grado n e outro q de x de grado m, hai que ter en conta sempre que o límite no infinito de un polinomio é sempre infinito. Pode ser máis ou menos infinito, en función sempre do termo de maior grado. Iso dependerá de se ese expoñente, ese grado, é par ou impar, ou do propio coeficiente dese termo de maior grado. Pero o límite vai ser sempre ou ben máis infinito ou ben menos infinito. A outra cousa que temos que saber, e que é clarísima, que nos vai axudar moitísimo a simplificar moitísimos cálculos, é no caso das funcións racionais cando temos un cociente de dous polinomios. Neste caso, imaginemos que temos ese cociente, esa función que é un polinomio p de x entre un polinomio q de x. O límite cando x tende a infinito dese cociente, dese p de x entre q de x, só vai depender dos graus dos polinomios e dos termos dos coeficientes dos termos de maior grado. Da seguinte forma, se o grado do numerador é maior co denominador, sempre vai ser o límite igual a infinito. Como dicíamos antes, pode ser máis infinito ou menos infinito, en función da paridade do grado dos polinomios ou do propio signo dos coeficientes dos termos de maior grado. Pero sempre vai ser ou ben máis infinito ou ben menos infinito. Pola contra, cando o grado do numerador é menor co grado do denominador, o límite sempre vai ser cero. Poderá ser cero pola esquerda ou cero pola dereita, pero sempre vai tender a cero. E cando os grados son iguales, cando n é igual a m, o límite dese polinomio no infinito sempre vai ser o coeficiente do termo de maior grado do numerador entre o coeficiente do termo de maior grado do denominador. Esta tabla temos que sabela, temos que ter sempre clara, porque vamos ter que aplicala de xeito continuado, en calquer límite que calculemos no infinito de polinomios ou cocientes de polinomios. É algo moi importante, por exemplo, nos cálculos de asíntotas ou cando temos que facer representacións gráficas de funcións. Imos ver un primeiro exemplo, un exemplo moi sinxelo, que é o límite no infinito dunha función polinómica normal de grado 2. Como acabamos de dicir, o límite no infinito dun polinomio é sempre máis menos infinito. En este caso concreto, dado que o termo de maior grado ten un grado par e o seu coeficiente é un número positivo, claramente ese polinomio vai tender a máis infinito, sin lugar a dúbidas. Vemos o segundo exemplo, cando x tende neste caso a menos infinito, tamén de outro polinomio. Pero neste caso hai que ter en conta que o termo de maior grado ten expoñente 3, expoñente impar, co cal o número negativo elevado a un expoñente impar vai nos dar lugar a un número negativo. Multiplicado por un número positivo, ese número será negativo. Lóxicamente, cando x se fai moi grande sendo negativo, ese número será tamén moi negativo, co cal o valor do límite vai ser claramente o de menos infinito nesta ocasión. Vemos un terceiro exemplo onde temos un valor, un límite, cando x tende a infinito dunha función, neste caso racional, un cociente de polinomios, onde o grado do denominador é maior co grado do numerador, o cal non ten ningún tipo de dúbidas e según acabamos de ver na teoría, na tabla anterior, ese límite é un límite cero de forma clarísima. Vemos un cuarto exemplo, onde neste caso o grado do numerador é maior co grado do
denominador. Co cal ese límite, como dicíamos antes, vai ser máis ou menos infinito. Analizamos cal das dúas posibilidades temos e vemos que se o límite tende a menos infinito, quer dicir que é un número moi grande pero negativo. No caso do numerador, ao estar elevado a un expoñente impar, vai ser un número negativo. O numerador vai ser negativo e moi grande. No caso do denominador, o término de maior grado é un termo con coeficiente par, co cal vamos ter un número positivo multiplicado por outro número positivo, vamos ter tamén un denominador positivo. Menos entre máis vai dar negativo, co cal o límite tende a menos infinito. Mirar ou fixarse sempre que só estamos atendendo aos termos de maior grado, porque cando eses números se fan moi grandes, lóxicamente son os termos que mandan, van ser valores moito máis elevados co resto de termos que teñen un exponente máis pequeno, co cal calquera análise que fagamos de signos vai ser sempre referido ao termo de maior grado de cada polinomio. Vemos un quinto exemplo, neste caso, similar ao anterior, cando x tende a menos infinito, neste caso, fixémonos. Tamén vai dar, lóxicamente, máis ou menos infinito en función dos signos e da paridade dos polinomios. Pero vamos a analizarlo neste caso. Vamos ao numerador. Temos un x elevado a 3 no termo de maior grado. Dado que é un número negativo, esa potencia vai dar un número negativo. Pero ao estar multiplicado por un coeficiente negativo, se a menos por menos convertiríase en máis. O cal o numerador vai ser un número ao final positivo. No caso do denominador é máis claro, porque inda que seña un número negativo moi grande, o menos infinito, ao elevado ao cuadrado, convírtese en positivo. Co cal teremos un máis entre máis, o resultado será máis e o resultado do límite global será máis infinito. Vemos agora un sexto exemplo, neste caso bastante claro, o numerador, o termo de maior grado do numerador ten un expoñente par, co cal vai ser un número positivo multiplicado por outro número positivo, numerador positivo. Abaixo é simplemente x, que substituímolo por un valor por máis infinito, por un valor positivo, vai ser tamén positivo, máis entre máis, dará positivo, co cal o límite será máis infinito de forma clara. Un sétimo exemplo, tamén, onde x tende a máis infinito, neste caso, temos un numerador onde o termo do maior grado ten exponente par, vai ser positivo, pero ao estar multiplicado por un coeficiente negativo, convértese en negativo. No caso do denominador, vamos ter un denominador positivo, vamos ter un menos entre máis, co cal se convirte no menos infinito, co cal o límite global, o límite desa función, no infinito vai ser menos infinito. Un octavo exemplo, donde x tamén tende a infinito, temos neste caso os mismo grado no numerador e no denominador, e como víamos nas tablas anteriores, o límite vai ser o cociente dos coeficientes deses dous termos de maior grado. Neste caso, o menos 2 no numerador e o 2 no denominador. Menos 2 entre 2 vai nos dar igual a menos 1. Un noveno caso, tamén dous polinomios no numerador e no denominador co mesmo grado. Unha vez máis, tamén sabemos que nese caso o límite vai ser o cociente dos coeficientes dos termos de maior grado. No caso do numerador, o menos 5, no caso do denominador, o 2. Co cal o límite desa función vai ser menos 5 medios.